Non é a primeira vez que o BNG leva ao Parlamento galego os problemas coa atención primaria. Desta volta veñen de presentar unha batería de iniciativas ante a situación extrema que vive o Centro de Saúde de Ribeira, con axendas pechadas e longas listas de agarda ante a falla de médicos. A situación extrema, de extremísima gravedade que está a sufrir a falta de persoal no Centro de Saúde de Ribeira. Non só no propio Centro de Saúde de Ribeira, onde hai miles de persoas afectadas pola carencia de profesionais e, polo tanto, vense directamente afectadas porque pechanse as axendas, os profesionais vense obrigados a pechar esas axendas, non poden 4 profesionais ou 5 profesionais, nalgúnas ocasións, atender o cupo de 10 médicos e, polo tanto, as axendas teñen que pecharse, as listas de agarda aumentanse e estamos chegando a unha situación, que os propios profesionais están evidenciando incluso na rúa. O problema non se limita ao Centro de Saúde de Ribeira, senón tamén aos consultorios periféricos, que están a ser cubertos con facultativos de outros centros a tempo parcial. Os centros periféricos, os consultorios periféricos de Aguiño, de Corrubedo e de Palmeira sufriron moi recentemente faltas de profesionais absolutamente xa insostíveis, estuveron moito tempo sin eles. Temos o caso dos veciños de Corrubedo que estiveron mantendo mobilizacións durante meses e meses hasta que se lle dotou finalmente de un médico. Pois ben, vemos como meses despois de dotárselle dese profesional xusto antes das eleccións, agora, ao pasar das eleccións, vemos que están outra vez no mesmo caso. No mesmo ou peor, porque hai un baile de profesionais entre os centros, é dicir, os duns centros van cubrir a outros, de maneira que nin se atende un lado, nin se atende a outro. Dende o BNG inciden en que a situación repercute tamén negativamente nas urxencias do Hospital do Barbanza, que xa se atopan saturadas, polo que instan a Xunta a dotar do persoal necesario o Centro de Saúde ribeirense.